No caso do gasóleo, malia as bonificacións aplicadas, o seu prezo disparouse en marzo ata marcar un aumento interanual de case o 18%. Nun contexto económico incerto, o podio da industria téxtil avanza cambios. Zara vaise converter na marca máis vendida no mundo de seguir co ritmo de vendas que está marcando neste ano. Collerá a remuda da marca deportiva Nike. A fronteira entre a roupa deportiva e a moda de rúa é cada vez máis difusa. Uns límites que se trasladan aos balances económicos das grandes multinacionais textiles. Zara segue pisando o acelerador e as súas vendas ameazan o podio de Nike. Seguimos con la mirada puesta en el futuro. Queriendo crecer, sí, pero no solo en tamaño, en responsabilidad, en relevancia. Unha relevancia que xa adiantaba a presidenta de Inditex, Marta Ortega, na última xunta xeral de accionistas. De seguir a evolución actual, Zara rematará este 2026 como a marca máis vendida no planeta. Zara é o buque insignia de Inditex e a marca que máis medrou en vendas nos últimos 5 anos, cun incremento dun 43%. Bateu Adidas en 2022 e a distancia con Nike reduciuse en máis de 2.000 millóns de euros. Vemos grandes oportunidades para continuar mejorando la experiencia de nuestros clientes. Cos clientes sempre no punto de mira, Zara busca